Moi boas noites, señoras e señores, benvidos de novo a este tempo de tertulia que, como cada xoves, aquí en Telelugo e a esta hora temos. Hoxe, con convidado. Ben saben que semanas atrás comezamos un tempo adicado a iso que lle demos en chamar chequeo á Deputación Provincial. Cada semana falamos con un dos representantes nesta entidade provincial. Hoxe o turno é para o Bloque Nacionalista Galego. Está con nós e lle agradecemos tamén a súa visita o voceiro do BNG na Deputación, don Xosé Ferreiro Fernández. Señor Ferreiro, boa noite, benvido. Hola, moi boa noite. Acompáñame tamén nesta mesa dous xornalistas como son Álvaro Meilán, que acaba de deixar ahora mesmo as novas e de novo está aquí nesta mesa. Álvaro, que tal? Boa noite, outra vez. Moi boa noite. E, por suposto, Xoan Carlos Vidal, xornalista de El Progreso. Xoan Carlos, boa noite. Boa noite. Para comezar, se mo permitides, para abrir o lume para ese chequeo que decimos á Deputación Provincial, con nós, don Xosé Ferreiro. Permítame decir, en primeiro lugar, e despois digolle por qué, a vostedes tamén, naturalmente, que don Xosé Ferreiro, un begontino, ali naceu, polo menos, é concelleiro en Outeiro de Rei. De aí o motivo tamén polo que sea deputado provincial, non podía ser de outra maneira. É licenciado en Física na Universidade de Santiago, é profesor de ensino secundario en Nave de Suarna e é un sindicalista tamén que o leva no sangue dende hai de moitos anos. Xosé Ferreiro dixo un día: o meu tempo na política provincial ten un límite e será curto. Eu prefiro ser concelleiro. Digo ben, señor Ferreiro? Totalmente certo. Eu ainda sigo dicindo, cada vez que teño ocasión, que eu realmente o que son é concelleiro en Outeiro de Rei. O de ser diputado provincial, casi diría que é por accidente, non? Entre outras cousas, porque alguén ten que selo, e as circunstancias empuxaron a que me tocara a min nesta etapa. Pero, bueno, tamén son dos que penso que as etapas na política deben ser non curtas, ao mellor non é a expresión máis idónea, pero cando menos limitadas, non? O de eternizarse nun posto político eu creo que só trae malas consecuencias. Tampouco digo con eso que teñen que limitarse por lei os mandatos nin nada deso, non? Eu creo que temos que autolimitarnos nós e cando non saibamos facelo, que o fagan os cidadáns que teñen ocasión cada 4 anos de dicirnos que xa chegou, vaite para outro lado, non? Bueno, como ben sabe, isto é unha charla, unha tertulia, ou eso pretendemos. Os meus compañeros de seguro que lle van facer preguntas das que vostede non vai rehuir as respostas, non? Eu mesmo tamén teño unha batería delas preparada, polo tanto... Sí, bueno, o fío do que falaba dese papel de concelleiro e deputado, gustaríame preguntarlle como leva eso de que estar nunha institución na que o seu partido non cree, porque xa o ten dito moitas veces que está polo fin das deputacións. Sí, totalmente. Ademais, eu creo que cada día que pasa, cada pleno que se produce na propia Diputación de Lugo, nos leva máis a pensar que é unha institución caduca, non? Que non ten sentido. Xa de entrada pola súa forma de elección, non? Unha institución onde se elixe os seus representantes de forma indirecta. Os cidadáns non nos votaron directamente para estar ali, senón que é unha historia que se compón por partidos judiciales en función dos votos nas municipais, etc. E logo, a súa propia esencia, non ten sentido hoxe con unha administración autonómica potente, ca mentalidade municipalista que hai, que haxa unha institución intermedia aí para facer de freo moitas veces o que é a distribución económica. Como levamos? Unha cousa que se estea en contra de algo e outra cousa que tea partes dela, non? En todo caso, tenemos que estar nas deputacións traballando con esa filosofía, é dicir, encamiñando as nosas propostas cara que os fondos que a Diputación manexa se transfiran na súa maior parte directamente aos concellos e que sean os concellos quen xestionen. Que nos evitar no posible que a Diputación se convirta nunha xunta bis, por así decirlo, non? Nunha xunta paralela, usada, por exemplo, como se usa en Ourense, para seguir castigando os concellos que non son de acordo, neste caso do Partido Popular, que goberna na Diputación ou na Xunta, ou no caso da provincia de Lugo, para intentar compensar
moitas veces cometendo unha segunda injustiza, aqueles castigos que veñen da Xunta de Galicia. En definitiva, levando a cabo plans que teria que facer a propia Xunta, sin lugar a dúbidas, ou ben os propios concellos, no seu caso. Nese sentido, pois, falaremos despois, supoño, a proposta que puxemos en riba da mesa onte mesmo, que antonte fixemos chegar ao presidente, onte presentamos públicamente, vai nese sentido, que a Diputación deixe de ser ese ente intermedio e o que son os fondos públicos, os cartos que manexa a Diputación, que pasen directamente aos concellos con un reparto obxectivo e que señan eles que nos xestionen. Claro que falaremos, porque incluso mesmo o PP está de acordo con vostede. Incluso, si despois de que o vexan e estudien, ao mellor ainda votan con vostedes. Álvaro. Sí, eu recollendo un pouco esa resposta de que, claro, a Deputación ten que dar cartos directamente aos concellos, e imagino que eso será moito máis fácil facelo dende o equipo de goberno, como estaban ata aí uns meses, agora xa non están despois de abandonar este bipartito. Que papel xoga agora o BNG na corporación con 2 deputados? Bueno, nós dicíamoslle ao presidente da Diputación o pasado martes, cando lle facíamos a presentación do noso proxecto de orzamentos para o ano 2017, baseado precisamente con esta filosofía, que insisto que é revolucionaria completamente, que é unha proposta que é un plan de traballo, vai ser a mesma, acéptena, que se acepta, o goberno ya incorpora os orzamentos do ano 2017, como se decide volver a pactar co Partido Popular uns orzamentos como os que había antes, nós vamos seguir na mesma teima no que é no pleno da Deputación e vamos defender exactamente o mesmo. Isto non é un invento ou algo que se nos ocurrira un día que nos levantamos pola mañá no BNG de Lugo, non. Isto está por escrito, plasmado no acordo marco que se firmou para as 3 diputacións, Pontevedra, Coruña e Lugo, no ano 2015, para o goberno nesas 3 diputacións. Lóxicamente, nese acordo xa se preveía que non se podría executar ese mesmo ano, que iba a ser unha execución gradual, pero sempre orientado ao que nós chamamos o baleirado das deputacións. Incluso é máis, no caso de Lugo, levamos unha alegría, entre comiñas, por poder propoñelo este ano, porque estábamos esperando a que en Coruña o executaran. En Coruña estamos falando de 78 millóns de euros, que son moitísimos cartos, xo aprobaron definitivamente esta mesma semana, o PSOE e o BNG, xa se vai a executar nos orzamentos do ano 2017, co cal a nós xa nos legitima, por dicirlo de unha maneira, para que en Lugo puidamos propoñer e promover un plan parecido, copiado na práctica, deste que aprobaron en Coruña, porque, insisto, donde nós gobernamos, que é na Deputación de Coruña neste caso, pois si o estamos executando, a parte dunha forma, eu casi diría, se me permiten o cualificativo, salvaxe, é dicir, vamos a por todas. Todo aquel euro que anda bailando por aí, que está por aí, bueno, que non sabe moi ben como se repartía, pois vai ese bote común e logo repártese por criterios puramente obxectivos a todos e cada un dos concellos da provincia. Bueno, se hai acordo entonces cos orzamentos, podería volver a darse o caso de que houbera bipartito, porque tendo en conta que se rompeu precisamente por a falta de acordo nos orzamentos. Bueno, eu dicía onte, estaba máis en algún medio de comunicación, que cando Darío, cando o presidente da Diputación se dirixiu a nós para que fixéramos chegar a nosa posición con respecto aos orzamentos do 2017, o que se nos viña á cabeza era dicir, mire, usted a nosas costas pactou co Partido Popular e co deputado non escrito sin dicirnos nada, firmou un documento de acordo sin non saber nada, pois mira, amañanse entre ustedes, non nos veña agora a tocar as narices, se me permiten a expresión coloquial. Pero o certo é que, pasado ese primeiro momento que era a intención, ou era o primeiro que se viña á cabeza, claro, vendo o que pasou todos estes meses, vendo o desastre que foi pleno tras pleno, semana tras semana, algo que eu creo que é repelente incluso moitas veces, vendo que se cumpriu todo aquilo que nos dicíamos en xuño, que iba a pasar, decir, que iba a ser un reparto de cartos sin ningún tipo de criterio obxectivo, ninguna planificación económica, e que incluso iba a ser ingobernable a Diputación. Vendo todo eso, pois tamén é certo que pensamos que temos 26.000 votantes detrás, que nos puxeron aí, e que temos que ter unha certa responsabilidade, por así dicirlo. Entón decidimos tirar de manual, de
de acordos firmados co Partido Socialista a nivel nacional e facer unha proposta en base a esos acordos que eu creo que vai ser beneficiosa para todos e todas. O Partido Popular, claro, que lle gusta. Só prevíamos, non? Que posiblemente lle gustara, porque así garantízase que vai ter o mesmo tratamento que van ter os demais. Claro, que é o que queremos nós. E o que me gustaría é que pensara o mesmo cando eles gobernen. Cando eles gobernen, que tamén pensen o mesmo, non é que fagan plans para que todos os concellos teñan por igual o mesmo acceso aos fondos. Eu dicía unha cousa que creo que explica moi ben a postura. Onte na rolda de prensa, dicía, nós temos, son poucos, pero vai, 3 concellos gobernados por BNG e outros poucos donde cogobernamos, non? Neste caso, co Partido Socialista. E dicíamos onte na rolda de prensa, nós, por nosos concellos, é que non queremos, ou sea, queremos exactamente o mesmo que pos demais. Pos concellos onde goberna, onde hai un gobernante do BNG, que lle toque exactamente o mesmo que lle toca aos concellos do lado. Ni un euro máis, ni un euro menos. Exactamente o que lle toque. Ese é o que buscamos, é o que creo que necesita a provincia e o que vamos defender, seña nunha oposición moi dura ou seña nun acordo de orzamentos para o ano 2017. Señor Ferreiro, aquí entramos nun terreno xa un pouco máis directamente político. Na hipótese de que vostedes, o Bloque Nacionalista Galego, apoie os orzamentos do vindeiro ano da Deputación Provincial, todo indica que o deputado non adscrito máis o grupo do PSOE, de algún xeito, tácitamente, van a ter vostedes unha responsabilidade tamén de apoio a ese deputado non adscrito. E, se quere, despois entramos en algún tema máis particular. Bueno, en todo caso, o que faga o Partido Socialista co diputado non adscrito, como eufemísticamente se lle chama, é un problema do Partido Socialista. A nós non nos incumbe, non estamos nese goberno, nin no vamos a estar, co cal é un problema do Partido Socialista. Nós, no caso, e tamén o transmitimos así, literalmente, ao presidente da Diputación, no caso de que cheguemos a un acordo e votemos a favor dos orzamentos, seremos responsables con ese voto. É dicir, será un voto que lle dará estabilidade para o ano 2017 o que é a parte económica da Diputación. O que non vamos facer é o que fixo o Partido Popular. Iso, desde logo, que non o vamos facer, que é votar uns orzamentos e depois dedicarnos o resto do ano a estar metendo continuamente iniciativas que torpedean os propios orzamentos. Iso non o vamos facer. Nós, se votamos a favor dos orzamentos, vamos votar a favor dunha estabilidade económica e solo económica para a Diputación durante o ano 2017. O que non quita que en calquer outro terreno vamos ser membros da oposición, a parte dunha oposición, eu creo que debe ser bastante dura, porque o que está pasando na Diputación así o merece. Pero, insisto, vamos ser responsables con o noso voto e consecuentes. Non sei se lembran que cando tocoume a min como voceiro defender o voto negativo aos orzamentos, dixo unha frase, eu creo que contundente, que era que votábamos que non aos orzamentos e éramos perfectamente conscientes do que ese voto significaba políticamente. Xa me estaba referindo naquele momento que un voto en contra dun orzamento significa a salida do goberno. Pois neste caso igual, é dicir, se votamos a favor dos orzamentos será para darlle estabilidade no aspecto económico ao goberno e non se por nos corresponde, por suposto, non permitir que se esteñan metendo un tipo de iniciativas que boicotee ese acordo. Eso sí que non vamos facer de ninguna maneira. Ahora, tampouco non significa nada máis que eso. Nin vai significar volver ao goberno, nin vai significar ningún acordo xeral de legislatura, nin moito menos. Simplemente, estabilidade económica para un ano e logo veremos. De cara a ese posible acordo dos orzamentos, ademais desa proposta que presentaron onte, que outros eidos ou condicións consideran imprescindibles para que o BNG vote a favor dese proxecto de orzamentos? Bueno, eso é, tamén o transmitíamos así ao presidente, primeiro teñen que aceptar a filosofía do acordo, non? Que é meter todos os plans xenéricos que hai por aí perdidos, e sobre todo, perdidos non, é dicir que están en marcha, pero que podían ir a ese bote común, e sobre todo o que vai destinado ao que se chama, eufemísticamente, subvencións excepcionais, que de excepcionais non teñen nada, que é un montón de millóns de euros para parte, un montón, que van a dedo completamente, por decisión do goberno, a un concello ou a outro, sin ningún tipo de criterio obxectivo. Pois meter todo eso ao reparto xenérico. Nós calculábamos de entrada un mínimo de 20 millóns de euros. E confeso que, onte e hoxe, facendo números un pouco máis por miúdo, creo que nos quedamos cortos.
que teria que ser unha cifra bastante superior aos 20 millóns de euros, que son moitos cartos para a provincia de Lugo, moitos cartos, non? Unha vez que acepten esa filosofía, por suposto que habrá detalles que habrá que negociar, pois, por exemplo, a rede de estradas, non? Que necesita unha volta moi importante, e diñeiro que hai que retraer dese bote común, é dicir, eso vai por outra vía distinta, pero tamén o comunicábamos así, a rede de estradas non podemos estar ás pensas de que se amañe unha estrada en función do que solicita un alcalde ou que se ocurra ao diputado de turno, habrá que ter un plan, un proxecto a moitos anos vista, a varios anos vista, para abordar o que son as estradas provinciales que, lembro que son máis de 4.000 kilómetros na provincia, que creo que é a provincia de España con máis kilómetros de estradas provinciais. Tamén haberá que repasar área por áreas de xestión, eses plans que xa están en marcha, que son plans xenéricos, eses plans que dicíamos cando estábamos no goberno, plans aos que teñen acceso todos e cada un dos habitantes da provincia de Lugo, que plans hai que manter, que plans ten que seguir mantendo a Diputación como plans propios, e que plans se poden traspasar a que o fagan os concellos directamente. Iso é a negociación que se entablará, se é o caso, a posteriori. Ora, antes necesitamos saber se, neste caso, o Partido Socialista, se o actual Goberno da Diputación, van a aceptar esa filosofía de reparto de fondos públicos, que, insisto, eu creo que é a que ninguén... É moi difícil de cuestionar, cando menos, non? Bueno, falouse aquí de varias ocasións do diputado non adscrito, que, por se alguén non o sabe, é o alcalde de Becerreá, Manuel Martínez, ten nome. Vamos a ver, vai haber, é posible algunha reconciliación entre o BNG e Manuel Martínez ou entre o PSOE e Manuel Martínez para que seña un mandato máis sereno o sea, como se preveía nun principio? Si me permite, señor Ferreiro, se me permite tamén Xoan Carlos Vidal, para completar a pregunta do meu compañeiro, temos este corte de unha entrevista que lle fixemos precisamente a Manuel Martínez. Insisto que é un complemento casi como unha luva. Vamos aló. Estoy convencido que el bloque hubiera votado a Manolo Martínez el 24 de junio, porque la operación no la tomaron las bases de aquí. Aquí cuando hubo responsables políticos en el bloque con criterio, como puede ser Antón Bao, como puede ser Mario Outeiro, que terminaron marchando porque tenían criterio. Lo que queda aquí no tiene criterio ninguno. Van a Santiago, les leen la cartilla y vienen a apoyar aquí lo que les manda el Sancta Sanctorum de esa secta que es el bloque. O de secta... Señor Ferreiro, todo seu. Bueno, eu hai tempo que digo que a Manuel Martínez hai que deixalo falar, non? Porque cada vez que abría a boca, pois estábanos dando a razón de que non era unha persoa que valera para presidir unha institución como a Diputación, non? Ben, eu nesto houve moito mito, non sei, moita literatura ao redor do problema, cando o problema é moito máis sinxelo. Eu que gustaríame que as persoas que nos están vendo que pensen, que reflexionen o que vou dicir, porque creo que se entende bastante ben. Se Manuel Martínez fora un militante do BNG, non podería ser candidato a presidir a Diputación de Lugo. Imposible. Polas normas que temos. Poderán ser normas acertadas ou non, pero as normas que ten aprobadas o BNG están en vigor e temos a obrigación, todos os militantes, de acatalas. Insisto, se Manuel Martínez fora un diputado elixido polo BNG teria que deixar a súa acta, xa non é que pudera ser candidato a presidente da Diputación. Co cal, eu creo que é bastante lóxico que, dende o BNG, para elixir un presidente dunha Diputación que non foi elixido polos cidadáns, que calquera dos 25 diputados teñen o mesmo dereito a presidir esa institución. O normal é que o Partido Socialista se dirixira ao BNG para entablar algún tipo de conversación ou algún criterio para saber quen iba a presidir a institución, que non se fixo en ningún momento. Pero ainda así, se fora membro do BNG, non nos valería, non podría ser presidente, pois eu creo que é bastante lógico que tampouco nos poida valer só é por outro partido político distinto. Iso para empezar. Pero ese tema, que é o que insisto moitas veces, ese problema foi hasta o 24 de xuño. O 24 de xuño eso pasou a segundo plano. E xa non tuvo nada que ver en todo o que pasou despois. O 24 de xuño, o que pasou foi que unha persoa, un diputado, que tiña unhas inspiracións persoais e que a día de hoxe eu ainda nunca lle oín
dicir nin a él, nin ao seu partido cal era o seu proxecto para presidir a Diputación de Lugo, máis alá de que él personalmente quería ser o presidente, nunca yo oín dicir, pois eu se son presidente vou facer isto, vou facer aquilo, vou levar a Diputación por este lado ou vou levar a Diputación por outro. Eu nunca yo oín, non sei se algún xornalista ou algunha persona yo oíu, eu nunca. Pois, se o 24 de xuño el, simplemente porque non puido conseguir as súas aspiracións, insisto, persoais, non foi elexido presidente, non acata o que lle dice o partido e permite co seu voto que, neste caso, o Partido Popular chegue a esa institución, desde logo para negar esa persoa, seña Manuel Martínez ou seña calquera outra, non? Deixa de ter a confianza necesaria para que nós o apoyemos, vamos, nin para presidente da comunidade, digamos, da comunidade de veciños, me refiro. Bueno, despois houve unha rectificación e firmouse unha moción de censura que ele apoiou, quer dizer, deu un pouco un paso atrás, non? Sí, bueno, pero o daño estaba feito. É dicir, unha vez que se fai eso, aí a confianza rompese nun segundo, pero tardase moitos anos en recuperar. É dicir, é unha persoa con todos os meus respetos. Incluso é posible que a nivel persoal poida entender que ele se enfadara. Podo entenderlo perfectamente. É dicir, é posible que o seu partido lle mentira, puidera ser, non sei, sabrán eles, non? Podo entenderlo a nivel persoal. A min se mo fan, posiblemente tamén me enfadaría. Agora, enfadaríame e dicía, mira, pois aí vos queda, vou para casa e tal. Eu acostumbro a dicir que o que pasou con Manuel Martínez, todo o que se representou estes meses, realmente é un síntoma da situación política que estamos a vivir. Pasa moito, a dereita teno máis claro, pero na esquerda pasa moito que se confunde para que sirve o poder. Algúns pensamos, e ademais militamos activamente neso, que o poder é un simple instrumento para conseguir mellorar a sociedade ou conseguir unha serie de avances sociais. O problema é que nos últimos anos, sobre todo, insisto, que na esquerda, estáse chegando á conclusión que o poder é un obxectivo en si mesmo. E cando non se acaba, todo se acaba. E isto non pode ser así. Ele tiña esas aspiracións persoais de acadar o poder, polo que fose non puido ser, e dice, bueno, como os nenos, non pode xugar, pois levo o balón para casa e aquí non xoga ninguén. Foi un pouquiño que pasou, punto. Non é unha teima persoal con Manuel Martínez, ni moito menos. Eu non o veixo así. Eu, contra el, personalmente, por moito que poida parecer o contrario, non teño absolutamente nada. É unha cuestión simplemente política. Eu dixenho unha vez nun pleno, díxeno a todo o mundo, e iba dirixido a él, que cando me levantaba pola mañá da casa e viña para a Diputación, os temas persoais os deixaba na casa. Viña á Diputación a facer política e a falar de política. E cando volvía para a casa, volvía a coller os temas persoais. Entón, eu pedía aos demais que fixeran exactamente o mismo. E creo que é así, non podes vincular decisións políticas a aspiracións pura e meramente persoais. Eu vou ser reiterativo, pero gustaríame que se pensara, cando o señor Manuel Martínez fixo un proxecto de que pretendería facer el se fora presidente da Diputación. Se alguén lle oíu algunha vez, porque eu nunca lle oín. Pero ideolóxicamente, volvo a insistir, está máis preto del que do Partido Popular. E para chegar a acordos, para conseguir esa política que beneficia a sociedade, estaría máis cerca chegar a acordos con el que co Partido Popular. O sea, non vai a ser posible ningún acordo no que resta de mandato. Pero é que con el o BNG non ten que chegar a acordo ningún. Nós, en todo caso, tenemos que falar sempre, neste caso, con Darío, que neste momento é o presidente da Diputación, é co que temos que falar, nada máis. Dende logo non está dentro dos nosos plans ter ningún tipo de conversa con Manuel Martínez, nin con ningún diputado aillado. Por que vamos a falar con Manuel Martínez e non vamos a falar, non sei, con Álvaro Santos ou con Pilar Porto, por poñer un exemplo, non é o caso. Temos que falar co partido e co presidente da Diputación. Pero aquí hai que recurrir sempre ás matemáticas, os números son os números. 10 máis 1, 11, máis 2, 13. Non hai outra. Pois que vote os números o presidente da Diputación. Nós, desde logo, temos unha folla de ruta clarísima neste momento, que é este plan único de reparto de fondos de forma obxectiva, vamos a defender en todos os foros, e quen queira unirse perfecto, e se non se queren unir, cada un que asuma as consecuencias políticas de non querer facelo. Eu penso que incluso non se entendería, unha persoa que abandona as siglas polas que foi elixido, que o BNG vai a falar con el, é que non lle vexo lógica, nin sentido, creo que non sería nin ético siquiera. Eu creo que é o peor que se pode facer en política. Creo sinceramente que a min os meus compañeiros confiaron en min
elixíronme para ser diputado provincial polo Bloque Nacionalista Galego. Mañá, polo que sexa, pode ser que perdan esa confianza. O normal é que eu lles diga, oi, mira, non confiades en min, aí vos queda. Non pasa nada, O mundo sigue xirando, virá outra persoa que o fará igual, mellor ou peor, pero non pasa absolutamente nada, aquí ninguén é imprescindible. Pero eu penso que nunca podes fallarlle a confianza a xente que te elixiu. A xente que votou ao Partido Socialista nas eleccións municipais non votaron ao Partido Socialista para que despois lle deran o goberno a señora Elena Candia. Iso teño clarísimo, que foi o que fixo o señor Manolo Martínez, con votos do Partido Socialista. Non de Manolo Martínez, porque ele ten, BCRA, é un concello pequeno, non sei, terá 1.500, 1.600, 1.700 votos, como moito. O Partido Socialista tuvo algo así como 40 e tantos mil. Dicir, non me parece xusto, ni me parece ético, ni moral facer unha cousa desas. Faga o Manuel Martínez, ou fago Sabela Caldas do BNG, que fixo un Sarria tamén exactamente igual. Queda ainda moita tela que cortar, pero temos que facer unha pausa moi cativa, porque con don Xosé Ferreiro imos a continuar a falar da Deputación Provincial. Non se marchen, regresamos ahora mesmo. Xa estamos aquí de novo, logo desta pausa, retomamos esta conversa, esta charla que mantemos co voceiro do Bloque Nacionalista Galego na Deputación Provincial de Lugo, don Xosé Ferreiro Fernández. Os nosos compañeiros Álvaro Meilán, de aquí de Telelugo, e tamén Xoan Carlos Vidal, xornalista del Progreso. Álvaro, o teu turno. Un pouco o fío da última pregunta que facía Xoan Carlos antes da pausa, que era, bueno, que Manolo Martínez dera como un paso atrás asinando esa moción de censura, malia que el dixo, dende que non puido ser presidente, que sempre ia a votar en contra de todas as mocións que presentara o Bloque Nacionalista Galego. De todos os xeitos, este martes semella que deu outro paso atrás, malia que dixo que era unha excepción, votando a favor dunha proposta vosa. Como tomades ese guiño, non sei se un guiño, cualificalo de guiño? Bueno, primeiro, ese tipo de actitudes, se me permite a expresión, é de neno pequeno, é dicir, eu dixen unha vez incluso ali no propio pleno que eran chorradas, non? Igual que o espectáculo que podía montar cada pleno polo sitio onde nos sentábamos, non? Nós sempre nos sentamos donde nos puxeron. Nunca, se estuvemos en 3 sitios, ademais, co goberno de Elena Candia, logo, cando estivemos no goberno con Darío, e agora na oposición. Estuvemos en 3 sitios distintos, dixernos, aí, punto, non? Son cousas de neno pequeno que non ten, vamos, non me atrevo nin a cualificadas. En canto do pleno deste martes, foi un poquinho, casi que era como unha reconciliación entre enamorados, non? Foi casi hasta un pouco empalagoso ás veces, non? A min, sinceramente, é indiferente. Se quere votar en contra, que vote, se quere votar a favor, que vote. O criterio que ten co seu voto xa se viu en distintas ocasións que non é moi firme, por así decirlo. Entón, nós, cando elaboramos unha proposta, non estamos pensando precisamente no que vote o señor Manuel Martínez, e, sinceramente, traenos un pouquinho sin cuidado, por ser claros e sinceros, non? Juan Carlos. Sí, bueno, gustaríame saber destos meses que hai o goberno monocolor, que balance fai o BNG do traballo feito polo goberno e, sobre todo, especialmente nas áreas que levaban vostedes? Bueno, eu podo falar máis un pouco en profundidade da área de cultura e, sinceramente, teño que dicir que non estou descontento, por así decirlo, porque penso que houve unha liña continuista. É certo que na área de cultura eu penso que era a área que había en que máis desenvoltos estaban os orzamentos. É dicir, tiñamos moitos proxectos en marcha, incluso ás veces se nos queixan de que tiñamos demasiados, e xa moitos executados, e tiñamos un nivel de execución do orzamento prorrogado moi alto, non? E Pilar Porto, que é a diputada que leva agora a cultura, eu creo que fixo,
non vou a decir un mal traballo, nin moito menos, e fixe un traballo bastante continuista, non? Nese sentido, bastante ben. En canto ao traballo que fixemos na oposición, eu, e digo con toda sinceridade, estamos moi satisfeitos. Incluso, creo que conseguimos cousas que para estar na oposición, creo que cousas interesantes, e que demostran que non só se poden facer boas cousas cando se goberna, senón que tamén se poden facer cousas moi boas cando se está na oposición. Houve detalles, non? Veñenme agora á cabeza, pois, por exemplo, a carretera de As Pontes a Momán, que levaba parada non sei cantos anos. Pois conseguimos que, grazas a unha iniciativa que tivemos nós, automáticamente aos 2 días estaba Darío ali cortando a cinta e ao pouco tempo había unha pala traballando. A estrada de Navia de Suarna a Fonsagrada, que é unha auténtica vergonza ter unha estrada no corazón dos Ancares desa maneira. Cos terrenos expropiados dende hai 10 anos e incluso polo lado de Navia pagados, non? Os veciños e veciñas xa cobraron polos terrenos. E unha carretera que é completamente intransitable. A través dunha iniciativa que presentou o BNG, pois desbloqueouse e hai o compromiso, e constame que están traballando xa nos proxectos para empezar as obras neste ano 2017. E logo outra cousa que por a miña, dicía Paco ao principio, por a miña faceta de sindicalista que sempre se levará adentro, non? Eso nunca se pode renunciar. O tema dos bombeiros, non? Incluso me vou parar aí un pouquiño, non nos bombeiros en sí, senón no significado que ten eso, non? O de ter os bombeiros da provincia de Lugo, que por feito de ser bombeiros en Lugo cobraran casi 4.000 euros menos que os bombeiros de Ourense, por exemplo, poñer ese problema encima da mesa, traballar con eles, porque ao final nós o que fixemos foi levar a pleno o que eles nos propuxeron. En cada cuestión que se planteou, nós sempre consultamos con eles, e incluso, mira, a isto, facemos isto, que vos queiredes e tal, non? Conseguimos xa o compromiso da Diputación de que poña o diñeiro necesario para que no ano 2017 se corrixa o problema, agora están traballando para forzar tamén a Xunta que faga o mesmo. Pero ese, o problema dos bombeiros, por iso quería afondar un poquinho, de que me desvíe un poquinho do tema, se me permitides, porque creo que é interesante e os cidadáns da provincia de Lugo teñen que saber estas cousas, non? Para min foi casi un descubrimento ver as diferencias de trato que hai da Xunta de Galicia, da provincia de Lugo á provincia de Ourense. Como se pode explicar os problemas que hai aquí? Por exemplo, o caso dos bombeiros, non? Para igualar os salarios que xa teñen en Ourense. Pero que en Ourense, encima, a Xunta aporta o 62,5% dos gastos, mentre que na provincia de Lugo só aporta o 50%. E poñendo problemas encima, non? Como se explica eso? Cal é a explicación que hai? Pero pasa en máis cousas. O que levamos este último pleno do xulgado do social, non? A provincia de Ourense ten 20.000 traballadores, 20.000 persoas activas menos que a provincia de Lugo. 20.000, que non é unha broma. E ten 4 xulgados do social. Un traballador pon unha demanda, en 20 días ten data sinalada de xuizo. En Lugo, con 20.000 traballadores máis, ten solo 3 xulgados. Un traballador pon unha demanda, unha reclamación de cantidade, e tardan, ou unha incapacidade laboral, e tardan 2 anos e un mes en ser atendida. De 20 días a 2 anos e un mes. Con 20.000 traballadores menos en Ourense, 20.000 traballadores máis na provincia de Lugo, non? O auditorio, que tamén o tratamos este martes no auditorio daqui de Lugo, non? Alguén se cree que estuvera en Ourense xa non estaría xa completamente equipado? Con toda a seguridade, con toda a seguridade. E a Diputación non poñería un duro. E probablemente o Concello, se o goberna o Partido Popular, tampouco, poñería toda a Xunta, non? Eso temos que rompelo. Témoslle trasladado tamén ao propio presidente da Diputación que con eso conta co BNG para o que queira, hai que romper este tipo de discriminacións porque realmente o señor Feijóo está castigando a provincia de Lugo. Non sei se con eso quere castigar tamén a señora Candia, non o sei, alá as loitas que teñen entre eles no Partido Popular, pero que teño claro que neste momento a Xunta de Galicia, polas súas políticas, está castigando duramente, moi duramente, a provincia de Lugo nos seus investimentos. Adiante, sí. Bueno, está falando ahora precisamente da Xunta que acaba de constituirse un novo goberno e acabase de nomear precisamente o novo delegado que é unha persona afín a Elena Candia.
vai entón trasladar ao BNG, ao novo delegado, todas esas demandas? Pensa que pode haber un cambio de actitud da Xunta? Non sei, eu non lle vexo de momento moitas pintas, e pola experiencia que ten un peleando co Partido Popular, co señor Feijóo, non é dado a ceder polas boas, por así dicirlo, senón que, bueno, como casi todos os avances sociais, non? Hai que arrincarlo moitas veces, non? Por iso eu creo que máis ca un traballo do BNG, que tamén, por suposto, ten que ser un traballo conxunto de todas as forzas políticas e sociais, pelear non para quitarlle nada a ninguén, por favor. Cando eu falaba do cuarto xulgado en Ourense, é que en Ourense necesitan 4 xulgados. Non digo que non necesite, o que pasa que Lugo tamén non necesita. Non, é ao que me refiro eu, non? E niso teremos que estar, non é só o BNG, non é só as forzas políticas, senón que teremos que facer unha reflexión colectiva a todos os movimentos sociais e intentar evitar que non nos castiguen, que creo que non merecemos ese castigo, non? Porque o Partido Popular non goberne o 80% ou 90% dos concellos da provincia de Lugo, non por eso a provincia de Lugo merece ser castigada de xeito sistemático, penso eu, ou porque a persoa que goberna o Partido Popular na provincia de Lugo non é das persoas que lle can simpáticas ao señor Feijóo, non por eso o resto de cidadáns temos que pagar as consecuencias, non? Dese desamor, por así decirlo, político. Sí, adiante, Álvaro. Despois, nos últimos anos tivemos moitas eleccións, moitísimas, os resultados para o BNG, nalgúns casos, non foron bons, foron bastante desastrosos. Non hai que dar con cualificativos. Despois das últimas eleccións autonómicas nas que se dicía que incluso podían quedar fora do Parlamento galego e os resultados foron moito mellores do que daban as enquisas, o BNG xa está preparado para recuperar espacio político, o seu espacio político? O BNG está preparado para seguir a traballar desde que foi a Asamblea de Amio, diría eu, marcouse unha folla de ruta eu creo que moi ambiciosa, deuse un cambio de rumbo, un golpe de timón ao que é a línea que viña seguindo o BNG, e creo que empezamos a recoller os froitos agora, non? Hasta agora estivemos pagando as consecuencias de, posiblemente, algún error estratégico que se cometeu, en parte, ao mellor, está na reflexión que facía eu ao principio, non? En que era o poder e para que se quería o poder, non? E se o poder sirve de algo se non é para transformar, non, o país. Insisto, eu creo que desde Amio se cambiou o rumbo estratégico da organización e conseguimos neste último ano unha cousa que me parece moi importante, encabezando o proxecto con unha persoa como Ana Pontón, que lle deu rexuveneceu, revitalizou a organización, pero non só a Ana Pontón, senón todo o equipo en sí, conseguimos transmitir á sociedade unha imaxen de xuventude, de renovación e de enerxía. Eu creo que foi o fundamental que se confluiu todo no que foron as autonómicas e conseguimos, pois, eu creo que salvar a organización e creo que, sinceramente, incluso paréceme que moitas persoas alleas ao BNG o pensan así, conseguimos evitar que o BNG non sei se que desaparecera, pero cando menos que quedara reducido a mínima esencia, que non sería para nada bo para o país. E creo que iso é compartido con moitas persoas, incluso alleas ao BNG, non? Que o país débelle moito ao traballo do BNG nos últimos anos e creo que é necesario para o futuro do país. Chámese BNG ou chámese como sexa, non? O BNG non deixa de ser un instrumento tamén para iso que dicíamos de intentar mellorar a sociedade e transformar o país. Hoxe non sei, supoño que moitos dos que nos están a ver ahora mesmo déronse conta de que pódese decir que foi un día medio especial. E digo isto porque, ao final vou chegar ao señor Ferreiro ao Bloque Nacionalista Galego, e vostede a pregunta que lle quero facer. Hoxe mesmo anunciouse a nivel de Estado que o PSOE e o PP poden chegar a acordos, subir o salario mínimo un 8%, acordos, falo de acordos, Darío Campos anuncia que Manolo Martínez é posible que chegue a acordos para entrar no goberno, e agora vou a vostedes. Elena Candia, a presidenta provincial do Partido Popular, ven de editar unha nota de prensa na que lles dan a benvida a vostedes, que decía antes que se alegra moito de que o BNG vexa agora na oposición mellor as necesidades da provincia, xa que non o facía cando estaba no goberno. E mesmo dixo que estudiarán esa proposta de que tanto falaba vostede en anteriores respostas, e que é probable, posible, que voten con vostedes. Eu intentaba referirme un pouquiño a iso antes, non? Esta proposta que nós poñemos é a proposta da folla de ruta que teríamos se estuveramos no goberno. De feito,
Eu quero insistir niso, que é algo que ao mellor ás veces non é coñecido pola cidadanía. O acordo de goberno que está asinado co PSOE hai un acordo marco para as 3 diputacións que non teñen, bueno, que non está o PP, que non ten maioría absoluta o PP, Pontevedra, Coruña e Lugo. Ese acordo incluía esta forma de repartir os fondos públicos. Podemos poner un exemplo? Un exemplo do que significa. Por exemplo, o sea, desta proposta que defenden vostedes, sí, moi fácil. Pues, no Concello de... Moi fácil. A pesar de que xa se aumentou o POS, o Plan de Obras e Servicios, no ano 2016, con ese POS do ano 2016, o Concello de Outeiro de Rei, que ten 5.000 habitantes xustos, falamos de números redondos, deberenlle corresponder ao redor de 100.000 euros. máis menos, non? Con esta proposta que nós estamos a defender, terían que tocarlle entre 400 e 500.000 euros, que é unha cantidade que xa é respetable. Falo do Outeiro de Rei, porque é unha cifra xusta, 5.000 habitantes, máis ou menos. É repartir os fondos en función do número de habitantes, da extensión, da idade media da poboación, do número de núcleos existentes, o sea, criterios puramente obxectivos e beneficiando ou primando, lóxicamente, os concellos con máis dificultades, que son concellos rurais, etc. Pero que, insisto, en Coruña estamos gobernando, aparte nunha situación de moito máis equilibrio que en Lugo, que a diferencia entre diputados do Bloque e do PSOE non é tanta, o sea, ten algún diputado máis o PSOE, pero 2 ou 3 máis, creo lembrar, ou unha cousa así, non? É algo que leva directamente o BNG, cooperación cos concellos, que leva Goretti e San Martín, foi unha proposta elaborada polo BNG, defendida polo BNG e aprobada esta semana polo Pleno da Diputación da Coruña. Dicir, que non é un invento, como dicía ao principio, do BNG de Lugo, nin é algo que nós defendamos agora porque estamos na oposición. Pero é que máis, incluso podemos dicir a señora Candia, teño dito a ela, varias veces, que mentres que estivemos no goberno, estivemos algo así como 8 meses, unha cousa así. Nas áreas de xestión do BNG non se asinou ni un solo convenio con un concello concreto. Ni uno, É máis, nas nominativas que iban nos orzamentos do ano 2016, que foi as que nós puxemos nas nosas áreas, que non se tocou, quitamos, en cultura concretamente, estou pensando en un concello concreto, que iba unha nominativa a un concello e eliminouse. Quitouse para fora, precisamente para ir camiñando cara aos repartos obxectivos de fondos. O que si fixemos en cultura, refiro moito a cultura porque era a miña, o que eu coñezo mellor, non? O que si fixemos en cultura é sacar programas xenéricos donde calquer cidadán da provincia de Lugo pudera ter acceso a ese servizo. Chámese Musiqueando, chámese Buxiganga, chámese Cultura Aberta, é dicir, cuestións que non señan concretamente para un concello determinado, non. Cuestións abertas para todo o mundo, que é o que se pode facer dende cultura. Dende cultura non temos a capacidade de poder repartir cartos para os concellos, pero si podemos repartir programas, por así decir, si podemos repartir cultura, non unha subvención determinada para un concello concreto, senón programas abertos para todos os concellos. Pero ni uno, en 8 meses, ni uno solo. Hai un problema que se pode derivar deste reparto, non? De darlle tanto, o sea, moito diñeiro aos concellos para executar proxectos e que os concellos, por as súas limitacións de personal, a hora de contratar, de facer pliegos, non teñan a capacidade. Eso está contemplado tamén neste acordo. Eso por unha parte. E por outra tamén me gustaría preguntarlle se está a favor de a fusión de concellos, de pequenos concellos. Bien, a capacidade, eu dudo moito, non? Que se lles dan fondos que non teñan capacidade para poder gastalos, non? Outra cousa é que, ao mellor, non teñen capacidade de facer os proxectos ou algo así, pero para iso está a área de cooperación cos concellos da Diputación, donde, por suposto, se lles dá apoio técnico, xurídico e o que necesiten aos concellos máis pequenos que son os que teñen ese tipo de dificultades. Por aí non sí que non hai ningún problema. En canto a fusión de concellos é un tema complexo. É un tema que hai que ter moito cuidado porque entra dentro dese localismo que levamos os galegos metidos dentro e que moitas veces nos fai moito dano. Eu máis que empezar coa fusión de concellos vou volverme a referir á área da cultura, non? Que é unha das cousas das que estou moi satisfeito, moi orgulloso que me tocou a min xestionar, mas foi chegar á área e automáticamente me pediu o director unha entrevista e me pareceu, xenial, mas afectalle tamén ao meu concello, que é Outeiro de Rei, que é a Asociación Músico Crisanto,
a Escola de Música que crearon conxuntamente os concellos de Rábade, Outeiro e Begonte, que está funcionando de maravilla e que dende a área de cultura, precisamente, para premiar ou para reforzar esa idea de unirse tres concellos para formar unha escola de música potente, pois decidimos aportar unha axuda por ano 2016 equivalente ao que aporta cada un dos tres concellos, que quero lembrar que só foron 18.000 euros. Cada concello pon 18.000 euros, então, bueno, pois este ano, para reforzar eso, sabendo ademais que tiñan uns problemas económicos importantes, pois a Diputación, para premiar, para que esa idea a ver se cunde, pois vamos poñer outros 18.000 euros. Esa idea tamén ela expuxemos, se ven así á cabeza, pois aos da asociación que levan a escola de Antas de Ulla, tamén propuxemos que puderan intentar contactar con Monterroso e con Taboada nesa liña, non? Eu creo que é máis ese o futuro. O que si é certo, que non ten o mellor moito sentido, é que cada concello teña unha piscina, cada concello que teña unha pista polideportiva, cada concello que teña o seu servicio de recollida de lixo, aí sí que ao mellor había que empezar a mancomunar, a racionalizar os servizos, que iso é, eu, por exemplo, cando foi a implantación da ESO, cada concello non pode ter un instituto, iso témoslo claro, é algo que é evidente, hai que ser razonables. Que pasa? Que ao mellor tampouco non todo ten que ir, os servicios ten que ir para un único concello, habrá que repartir. E se un concello ten un instituto, pois outro terá que ter o PAC, e outro terá que ter outra cousa, non? Pero creo que aí sí que ese é máis o camiño que a forzar unións contra a vontade da xente, que pode ter máis problemas que as solucións. Álvaro Mila. Sí. Hai uns meses eu li unha entrevista que lle facían a vostede e o titular impactoume. Dixo que moitas veces sentía vergoña nos plenos da Deputación. Hai nada falaba dese acordo para beneficiar os bombeiros, para esa suba salarial. Ese acordo plasmouse esta semana, porque hai un mes, máis ou menos, non se puido plasmar, porque pasou algo que... esperpéntico, realmente. Imagino que despois de pasar eso, a súa opinión non trocaría, senón que iría a peor. Sí, sí. Lembren que unha das razóns polas que decidimos deixar o goberno, non apoiar os orzamentos, deixar o goberno, porque sempre dixemos que se había un acordo de orzamentos tiña que levar consigo algún tipo de acordo que estabilizara a vida política da Diputación. Incluso usábamos un argumento, é dicir, todas aquelas normas que rixían a vida da Diputación foran aprobadas por unanimidade, incluso na época de Cacharro. E todo iso estáse a romper a través do acordo que había, que xa non tiño claro coaxa, entre o Partido Popular e Manuel Martínez. Concretamente, estabas a falar naquele momento do que era todo relacionado con Suplusa e o regulamento do pleno da Diputación. Insisto, aprobado por unanimidade no seu momento. Entón, para nós era imprescindible, era imposible levar a cabo unha actividade política normalizada nese ambiente de crispación, nese ambiente de revolcarse polo fango, por así dicirlo. Non só eu personalmente, creo que o meu compañeiro lle pasou igual, sentimos vergonza do que pasa ali, senón que, vou non dicir agora aquí, houve varias ocasións que tivemos a tentación de levantarnos e marcharnos, porque houve situacións completamente inadmisibles en persoas medianamente educadas ou que teñan un mínimo criterio da decencia e do saber comportarse. Eu penso que non se pode tolerar, e os veciños, desde logo, e as veciñas non nos poñen ali para facer ese tipo de cuestións. Pero é que, máis, o pleno este onde estiveron os bombeiros, que logo se celebrou outra vez por esa historia este martes, e que se non fora polos propios bombeiros que non merecían, desde logo ese día tivéramos marchado, con toda a seguridade. Pasa que os bombeiros non merecían, estaban ali, por unha vez que ven un colectivo a asistir a como se debate, folles moi ben vir, además, que lle fixeron cambiar de criterio a señora Elena, non merecían un desplante dese tipo, pero senón foi un deses días que posiblemente nos tiveramos ido, e este pleno do martes, o extraordinario, non viríamos, porque non ten sentido. É unha segunda cuestión. Claro, é unha situación que non ocorre prácticamente nunca, pero como se lle pode explicar á cidadanía que pasa eso nunha administración pública, que algo que é normal, un pleno ordinario todos os meses, de repente, é que como se non houbera, non vale para nada. Claro, é que
é algo que non se pode explicar, porque non ten explicación, que non ten, incluso creo que se trasreden canta normativa, legislación pode haber o respecto, que é imposible, como non pode explicar, é dicir, un grupo político, porque quere, porque hai algo que non lle gusta, que tiñan razón no fondo, eu aí di que lle dou a razón, pero, como dixo no propio pleno, é o mismo que me fan a min no meu concello continuamente. É dicir, unha moción, cando o alcalde non quere mollarse para votar, a convirte máis logo. E se non me gusta, pois que me guste. E encima, co informe favorable do secretario, que é o mesmo secretario que tuvo a señora Candia cando gobernaba. É dicir, non me gusta ni na Diputación, ni me gusta tampouco como faga cos alcaldes do Partido Popular, co fan de xeito sistemático. Pero ainda así non che gusta, vale, pero non por eso boicotees un pleno inteiro. E logo pretendas, porque tes os votos necesarios, volver a traer, convocar outro pleno, cando ti queres, e cos mesmos puntos que propuxeron os demais. Porque ali puñía no pleno extraordinario que convocou a señora Candia, puñía moción do BNG para a igualación salarial dos bombeiros, puñía moción do BNG, non puñía moción do Partido Popular. É algo absurdo, non se entende. Eu dixen, non sei se estaba descansando, un de vos estaba no pleno, que se explica a calquera dos que estaba ali no público, ou incluso aos xornalistas, que probablemente non entenderan porque estábamos celebrando aquel pleno. Non ten ningún tipo de explicación. Bueno, a ciudadanía hai moito tempo que creo que desconectou co que está pasando na Diputación. Estamos esgotando o noso tempo porque vamos... A mí gustaríame tamén coñecer a postura do Bloque Nacionalista Galego ante un feito que na nosa provincia, bueno, pois é vital, é capital, non? E ademais a Deputación ten moito que ver e probablemente moito que decir. Refírome ao centro de recría de Bacún daqui de Castro, non? Aí gastáronse unha morea de cartos, parece ser que hai que seguir gastando cartos. O BNG, que solución lleve a eso? Bueno, demos un pasiño, creo que importante, o deu o goberno da Diputación neste caso, un paso importante neste último pleno, que foi a pleno a aprobación da adxudicación, saliu pa diante, creo lembrar que o Partido Popular xa estivo, pero non estaba en desacordo co proxecto, espero que seña un impulso. Que ten que dicir a Diputación? Eu aí sí que vou discrepar no fondo. É dicir, volvemos, é un debate que creo que teñemos que recuperar, non? Que son as diputacións, para que se crearon e cal é a súa función. Eu, polo que sei, as diputacións foron creadas para axudar a aqueles concellos que non teñen capacidade de salir adiante ou de resolver certo tipo de problemas. É competencia da Diputación ter un centro de recría? Eu penso que non. Ten que facelo porque a Xunta non cumpre cas súas obrigacións? Posiblemente o teña que facer neste momento. Agora, a línea sería, canto antes, traspasarlo á Xunta de Galicia e que seña a Xunta, que seña a Medio Rural, quen teña que xestionar e levar eso adiante. Parece ser que todo atisba a que nun futuro non moi lonxano ese gran sector leiteiro se una en Galicia e iso poda... Iso é a segunda parte. Digo que é necesario porque sabemos o peso económico e social que ten o que é todo o sector leiteiro en Galicia en xeral, pero na provincia de Lugo en particular, non? Co cal todo ese tipo de proxectos son positivos e van ser ben acollidos polo que é o sector en sí, non? Pero insisto que o obxectivo teria que ser que a Xunta se fixera cargo deso ou potenciara e o traballara, non? Incluso cederlo, pero bueno, tampouco hai moito interés ás veces polos gobernos da Diputación en desfacerse dese tipo de cuestións, pero as persoas que nos están oindo que pensen que hasta hai pouco tempo a Diputación tiña 2 hospitales. Hasta hai pouco, non hai moito que tiña un centro educativo, ainda sigue tendo en parte, non? O que é os ciclos de imaxe que son na TIC. É dicir, son iso funcións dunha Diputación? Están as Diputacións, deben estar para iso? Eu teño as miñas dúbidas, non? Creo que antes ou despois temos que abordar ese debate, sentar a Xunta e a ver que pasa con todo eso. Ten que ter a Diputación Provincial 4.000 kilómetros de estradas ao longo da provincia? Eso non ten sentido. Non hai nada que xustifique tal cousa. Hai moitas que terían que estar traspasadas á Xunta e outras moitas que supoño que terán que levar os concellos aqueles que poidan mantelas, por suposto. E hai outra cuestión tamén nese debate, as residencias da terceira edad tamén é competencia da Diputación? Estaríamos exactamente igual, é dicir, todo o que son os servicios sociales, mas é un debate tamén interesante, son competencia directa da Xunta de Galicia, pero hai unha diferencia, e a ver se consigo explicarme. Os alcaldes desto explícano moi ben. Un alcalde veña un veciño que ten un problema
que hai que atendelo, e non pode dicirlle ese veciño, mira, se tes problemas, amáñate, porque é competencia da Xunta de Galicia. Ten que atender ese problema. As residencias cumplen parte desa función. Se a Xunta non fai, alguén o ten que facer, non? Entón, haberá que poñelas en marcha cando menos. A parte, hai que poñelas en marcha, porque tamén sería, había moito que falar, a ver, porque non se dan posto en marcha dunha vez, cando hai algúns que levan máis de 2 anos rematadas, non? Pero, bueno, hai que atender esa problemática, e hai que facer as residencias, e todo isto. Agora, iso non quita que haxa que estar todos os días peleando para que se faga cargo delas a Xunta de Galicia, que quen ten que dar ese servicio. Igual que a axuda a domicilio nos concellos, o SAF, famoso, que está a Diputación poñendo, non lembro agora, pero non sei se 2 millóns de euros, algo así, bueno, estou falando de cantidades que se me mezclan na cabeza, non? Iso era competencia directa da Xunta de Galicia, non o fai. Lóxicamente, un alcalde non vai deixar tirada ao señor, a señora xubilada que vive sola na súa casa, que está enferma sin atender, hai que atendela. Está claro, e a Diputación debe axudar a eso. Ora, o obxectivo ten que ser que o faga que non ten que facer, que é Servicios Sociais, que é a Consellería de Servicios Sociais da Xunta de Galicia. Este ten que ser o obxectivo. En ese é no que temos que centrarnos, no que temos que pelear. En este caso, un pouco o fío do que falábamos antes, de mancomunar servizos. Coa vellentada que está a poboación da provincia de Lugo, aí sí que podería ser necesaria unha residencia ou máis, se fai falta por concello, ou tamén ter unha cada 2, 3 concellos. Supoño que haberá as dúas filosofías. Eu neste tema é un tema que non me atopo moi seguro, porque foi o das microresidencias, que foi o camiño que seguiu a Diputación, foi un proxecto que ven xa de hai varios anos, da época de Besteiro, onde eu non estaba non estaba para nada vinculado á Diputación. Non sei se é o camiño máis idóneo das microresidencias. Aquí xogan dous intereses, por así dicirlo. Por unha banda está o de que as persoas maiores teñan o máis cerca posible do seu entorno, que sería a filosofía das microresidencias, imagino, ou ben aforrar, ter un aforro importante no que é ese servizo e facer residencias comarcais, etc. Non o sei, igual un sistema mixto non estaba mal, pero tampouco me atrevo a opinar de algo que sinceramente teño que case recoñecer modestamente a miña ignorancia, porque non sei exactamente cal sería o mellor modelo, pero si é algo que hai que estudiar. O que está claro que a Diputación apostou polas microresidencias. Rematamos, Juan Carlos Vidal. Bueno, falaba vostede que prefire o Concello, o traballo no Concello, o traballo na Diputación, pero, bueno, sobre todo a súa trayectoria, o traballo no sindicato. Ten pensado volver ao mundo sindical tras este paso pola política? Bueno, se antes dicía que a política non pode convertirse nunca nunha profesión, iso para empezar, que ten que ser sempre pasos temporais, o sea, ten que estar limitado no tempo, o do sindicato é exactamente igual. Eu sempre estarei no sindicato como un afiliado de base, por suposto, sempre estarei a disposición, neste caso da CIGA, para botar unha man no que sexa necesario. Agora, non é ningún secreto que eu teño dito, fun 12 anos secretario comarcal da CIGA e os 4 últimos anos xa non debera ter sido, xa non me debera ter presentado, non chegaban moitos 4 anos anteriores, os 8 anos anteriores, sin repetir o terceiro mandato, pero a veces as circunstancias tamén empuxan, non entra para nada dentro dos meus, que vale, moito menos, e, bueno, incluso os compañeros, pois, en fin, supoño que xa un alivio para eles volver a aguantarme ali, non? E o que non quita que sempre terei a organización, bueno, no corazón, por así dicilo, e sempre poderán contar comigo, non só a organización, senón o conxunto das traballadoras e dos traballadores para o que sexan. E notas, incluso, eu creo que na miña actividade política, cando teño que tratar un tema de dereitos dos traballadores ou das traballadoras, porque me sinto moi cómodo e síntome case diría que feliz, levando eses temas á palestra. Pois rematamos esta conversa con don Xosé Ferreiro Fernández, voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Bueno, sí, teño a última pregunta, se mo permite. Hai un protagonista dun anuncio publicitario e vou na usar para eso mesmo. Permítame que insista. Veremos nesta legislatura no goberno o Bloque Nacionalista Galego? No goberno da Deputación, claro. Sí que insiste.
Onte estábamos os dous diputados xuntos, non? E os dous estábamos de acordo. E dicíamos que é difícil facer aseveracións rotundas en política porque non hai que tragarse as palabras. Agora, podo asegurar con toda a rotundidade que non se nos pasa nin pola cabeza neste momento, nin se nos pasou en ningún momento volver ao goberno da Diputación de Lugo. Insisto en que non se nos pasou en ningún momento porque pode parecer como se estuviéramos negociando. Non, que va. É que xamais, unha vez que tens que deixar o goberno por os motivos que deixamos, volver a que carecería de sentido, non se podería explicar, bueno, non ten razón de ser. É co que dicía antes, que desde a oposición tamén se poden facer grandes cousas polos veciños e polas veciñas e pola provincia en xeral. O dito, don Xosé Ferreiro, moitísimas gracias por estar aquí na tertulia de Telelugo. Foi todo un placer. E tamén gracias a Álvaro Meilán, de Telelugo, e, por suposto, a Xoan Carlos Vidal, tamén do xornal El Progreso. Naturalmente, a vostedes por estar aí. O vindeiro xoves é día de festa, ocuparémolo pa eso precisamente, e agardamos co vindeiro día 15 estar nesta mesma mesa co presidente da Deputación Provincial de Lugo, don Darío Campos. Nada máis, un saúdo, boa noite.